Sí, gustame moito Entroido. Por suposto. Por supuesto. Mucho, muchísimo. Encanta, a miña época favorita do ano. Espero con ansia todo o ano para que chegue. Pois non sei, levo mamado desde pequeniño e que non é algo que lle colles cariño. Unha época moi divertida, e encanta. Porque é moi divertido, xuntase moita xente, e sobre todo é alegría. Porque é unha festa para disfrutar. Por que me gusta Entroido? Porque a xente está moi contenta sempre. Porque es una fiesta que lo pasas muy bien, que, bueno, que estás todo el día en la calle. Pois, por que é a mellor festa do mundo? Diversión e troula. O Entroido é a época do ano máis esperada polos verinenses. Estamos todo o ano contando os días para que chegue. Pero, a hora de verdad, que facemos durante o Entroido? Cuáles son os nosos plans? Pois poas tardes, vir por a plaza, admirar os disfraces, estar nas charangas. Salir a pasear, ver disfraces. Eu xedo que as miñas amigas vamos comprar uns botellís e logo vamos dar un paseo detrás da charanga. Pois orquesteo, beber un pouquiño, licor café, pim pam, entrar en calor, e logo cando entras en calor xa é de día. Pois por as noites salimos, estamos na festa no medio da plaza, bebemos, divertímonos, rímonos. A min gustame, por exemplo, o Entroido de día, moito máis que o de noite. E gustan as charangas, e gustame o ambiente. Nunca aproveitei, a verdade, do Entroido de tarde, pero tampouco vin algo que me chamara a atención, sacando mellor os venres, sabes, de compadreo, que a min é o que máis me gusta, cando veñen os festicultores e moven a xente por Verín, eso, a min eso sí que me parece o Entroido na calle, non organizar uns pases de orquesta, pum, a mí ese estilo de festa non me gusta. E será isto verdad? Hai xente a que non lle gusta o estilo de festa do Entroido. Non hai moito que facer polas tardes. Nin polas noites. É verdade isto? A ver, é época para estar por aí, socializando por a calle, e os paus é que están tan petados que é putamente horrible entrar. Había que ampliar un poquito, igual no tener tantas orquestas, reducir un pouco el nivel, pero a cambio hacer máis horas en la calle. O sea, non hai festa na calle, sabes? Máis charanga e menos orquesta, menos espectáculo. Máis do que era antes. Sí, señora, máis charangas. Estás 6 meses ou anos coitando o mismo, cando hai un montón de grupos, un montón de cousas alternativas que podes facer no Entroido, pero non, volvemos a coller as mesmas orquestas, as mesmas rutinas, e ao final eso aburre e non gusta. As orquestas eran moi aburridas. Teñen que pôr máis charangas e así. Para que coño que son unha orquesta no Entroido. Moi ben no Lázaro, pero non no Entroido. No Entroido a xente ten que andar por a calle para un lado e para outro. Claro. Moverse, nada máis. Como, pois, eu que sei, pois diferentes tipos de música, ou nas calles, máis festas por as callejuelas, ou charangas guais. Charangas que te fagan bailar, non que te teñan ali no medio piripipi que fan todo o lucerío, non. O viernes de compadreo. Si, é dos meus días favoritos, ese é o lunes de formiga. Es un día como moi íntimo, hai moi poca gente. Porque hai moito movimento de charangueo, tal, e o comadre non mola nada, entón o viernes é como que empezas un día. Porque hai charangas, e vas por a calle, e vas por os bares bebendo, e tal, e cual. Este día está todo o mundo animadísimo, hai nenos, hai xente maior, hai de todo. Curada miña aldea, este sí que tivo sorte. Enterraron onta noite co carallo paronos, co carallo paronos, co carallo paronos. O curada miña aldea, este sí que tivo sorte. Resulta que ao final o día que mellor o pasamos é o venres de compadreo. E se o pasamos tamén ese día, que podemos facer o resto dos días para pasalo igual de ben?
Eu creo que é aburrido porque o fan mal, porque se ao final acaban sendo todos os días iguales. Pois a ver, como tampouco podes estar por todos lados, porque a xente traballa e esas cosas, habilitar unha zona para pôr charangas, seguir ali co espírito entroideo. E despois fai falta moita fariña e moito interno. E petardos. Pois non fomentar o turismo, bueno, o efecto chamada, anunciar que isto é como un botellón, un macro botellón. Un plan alternativo, penso que dedicalo sempre na rúa e que de modos alternativos, tanto musicalmente como con que sexa, eu penso que podemos aportar tanto máis de tradición, tanto cos cigarros ou ca figura que nos representa, en este caso en Verín, pero máis leválo á rúa que non é un programa de orquestas, un programa de un pasarrúas que son sempre o mismo, as dúas charangas de sempre o mismo os días de entroido, e como, tampouco sabería dicirche, pero a min como o que vivo, como un día de compadrío, así todos os días, levando entroido por a calle, movendo a xente e disfrutando dese ambiente de entroido na calle. Prefiero as charangas que as orquestas. Mira, ao final o entroido é o que nos une a todos e o que todos nos gusta. Así que vamos a pasalo ben, ou que? Ninguén sabe de morriña ata que escapa do mar. Ninguén sabe de saudade, ceiba babas por chorar. Quixen probar cousas novas, quixen arrincar a dor, quixen unha boa nova, quixen a toa verde. Moitas gracias a todas as voces que aparecen nesta reportaxe sobre o entroido de Verín. Ata a próxima e que viva o entroido. Quero saber